días. Bueno, sabedes todos galego? Entendes todos galego? Vale. É que me sinto máis cómodo falando en galego. Aunque a charla, a ponencia está escrita en castelán, pero bueno, en galego. Vale, isto trátase basicamente de explicar un pouquiño o que son as licencias de software, centrándonos máis que nada nas licencias de software libre, máis que nas privativas. Pero bueno, hai que ter sempre en conta o paralelismo entre software privativo e software libre para despois entender o contido da propia licencia e o que nos vai obligar é como en caso de que nós sexamos desarrolladores ou queramos licenciar o noso traballo, que non simplemente ten que ser software, sino por exemplo, se é contido como facíamos antes con lácteos e tal, se queremos distribuirlo, o típico o máis idóneo sería, por exemplo, as Creative Commons, non, que están máis pensadas para ese tipo de contido que sobre, aunque tamén podíamos utilizar outras como por exemplo a que ten a Free Software Foundation para documentación, non? Entonces, imos empezar porque é bastante largo. Como sempre digo nas charlas nas que dou, non é unha clase de dereito, aunque hoxe imos falar bastante de dereito, entonces calquer cousa que non entendades, explicádesme, falamos, aunque non sei de todo, pero polo menos si tendes algunha dúbida, intentamos solucionala. Non quero dar unha clase de dereito porque non é a finalidade, sino que entendades un pouco no que nos metemos cando usamos software privativo, software libre ou open source, que sabedes que é unha variante filosófica. Vale, como dixo antes Rafa, o nombre que aparece no registro é José Manuel Sentín, pero todo o mundo me chama Cuartillo, porque o meu mote, bueno, síntome moi identificado con el, por eso sempre o poño, traballo e son cofundador de No Legal Tech, que é unha consultora de dereito tecnolóxico, que nos encanta meternos neste tipo de cousas. Somos amigos de toda a xente que anda por aquí e sempre vimos estas cousas. Vale, a modo de índice, aunque como vos dixen antes podemos saltalo, o que imos falar hoxe é sobre o réxime xurídico do software, que se entende legalmente por un software, que se entende legalmente por unha licencia de software, que son os contidos, as obligacións e as variantes que nos podemos encontrar. Se falamos desde o punto de vista do réxime xurídico ou a normativa que regula o software, temos que ter en conta que España forma parte da Unión Europea e ademais ten firmados moitos tratados internacionales e, por tanto, esa de alguna maneira vai se ver reflexada na legislación, e sobre todo tendo en conta que a maioría das licencias de software que se utilizan veñen do mundo anglosaxón, fundamentalmente de Estados Unidos, e están pensadas, están redactadas de acordo ca legislación americana, aunque nos universalmente as utilizamos. Por tanto, despois hai serios problemas de adaptación e de aplicabilidade directa do contido da propia licencia, hai que telo en conta. Entonces, sabemos que España forma parte da Unión Europea, sabedes que o dereito comunitario, as normas da Unión Europea, oblíganos a aplicalas, non? De feito, o sistema da legislación española é un sistema piramidal, no que na parte de arriba está, digamos, a Constitución, despois estarían as leis orgánicas, as leis ordinarias, os reglamentos e as decisións, non? Pois, encima da Constitución están as normas comunitarias. Por tanto, hai un principio que se chama o principio de primacía e principio de efecto directo que nos obligan, como membros da Unión Europea, a ter en conta esa legislación. E en caso de que a nosa legislación vaya en contra da legislación comunitaria, temos que adaptar a nosa legislación nacional á legislación comunitaria. Dentro da legislación comunitaria, fundamentalmente, imos falar de dos tipos de normas, que son os reglamentos e as directivas. Sabedes a diferencia entre un reglamento e unha directiva a efectos de legislación e do que implica aos membros da Unión Europea? Vale, o reglamento é unha norma que emana da Unión Europea, que ten aplicación directa e inmediata en todos os estados da Unión Europea, e os estados da Unión Europea non poden modificar o contido do reglamento. É unha norma de aplicación directa, é dicir, unha vez que se publica no Diario da Unión Europea, se ten un período de vacatio legis, ou entre que significa que é o tempo que hai entre que se publica e que entra en vigor, pois hai que respetalo, pero normalmente teñen eficacia directa unha vez que se publica no DOGA, no DUE, perdón, aplícase. E a directiva é como un marco, dinos, a Unión Europea acaba de legislar nesta materia e establece estes parámetros, e despois dalle un período de tempo os Estados membros para que adapten a súa legislación ao que pon a directiva. En todo caso, hai que respetar sempre a directiva. E hai ese período de vacatio. Entonces, é o que se chama o período de transposición, que normalmente abarca hasta o máximo de 5 anos. Por exemplo, ahora, hai 2 semanas aprobouse a famosa nova directiva do copyright, non? Pois eso ten un período de adaptación de 2 anos, que parece ser que España vai prolongala os 2 anos porque é un tema bastante complexo, entonces non queren meterse en fregados. Entonces van estar 2 anos en que hai esa
ese plazo para adaptarlo, pero en todo caso hai unha cousa que se chama no ámbito das directivas que é o efecto vertical, que implica que se pasados esos 2 anos o Estado non adaptou a legislación á norma comunitaria, un ciudadano pode obligar o Estado a que aplique a norma da Unión Europea en caso de que sea beneficioso. Por tanto, imaginadvos que pasan 2 anos, España non adaptou a legislación de propiedade intelectual á nova directiva e alguén, por exemplo, a SGAE ou algunha entidade que teña dereitos de autor considera que a norma da Unión Europea é máis favorable que a legislación nacional aplicable nun caso en concreto, vai cos instrumentos legales, que serían demandas, directivas ou o que sexa, vai a un xulgado e obliga ao xuez a que aplique a norma comunitaria, porque o efecto vertical fai que o Estado sí que este obligado a aplicala, aunque non este publicada de acordo ca legislación nacional. Se fósemos dous iguales, non se podería facer, habría que aplicar a legislación española, pero un ciudadano sí que pode obligar ao Estado ou unha comunidade autónoma a aplicala. Por tanto, tendes en conta se vos vades nesa circunstancia. E unha vez que baixamos xa a legislación nacional, fundamentalmente temos que ter en conta, por un lado, que é a legislación da propiedade intelectual, a legislación de patentes e despois a legislación de consumidores ou usuarios ou de ciudadanos que utilizan os produtos. Cantos de vos de aquí pensan que un software non se pode patentar? Sabedes que o software pode se patentar. Hai unha diferencia fundamental. En Estados Unidos, no dereito anglosaxón, directamente o software é patentable. En España, na Unión Europea, no dereito continental, non se pode patentar directamente o software. Pódese patentar de maneira indirecta, é dicir, como unha solución técnica a un problema técnico. É dicir, tú faz algo que teña unha patente e dentro do instrumento para aplicar iso que está patentado utilizas software e ese software está dentro da patente. Un exemplo paradigmático son, por exemplo, os coches inteligentes. Tú tes un coche que ten o sensor de luz que di que ten un sensor de luz, entonces tú no software do coche dirlle cando o coche detecte ou cando o sensor detecte que hai menos de tanto brillo, tens que se encender automáticamente as luces ou ten que se mover o parabrisas de maneira automática cando detecte unha determinada intensidade de auga no cristal que levarán os sensores. E o coche faino de maneira automática, de maneira intelixente. Entonces ese software que fai esa solución é patentable porque é unha solución técnica para un problema técnico. Entonces, de maneira indirecta na Unión Europea tamén se pode patentar software, hai que sabelo. Pero, con carácter general, eu fago un programa, por exemplo, os correctores de fallos ortográficos nun procesador de textos, e ese software non se pode patentar, porque o único que fai é facer máis rápido unha cousa que pode facer un home, pero non sustitúe o que pode facer un home, que iso é o que fai o sensor. O sea, esa solución técnica para un problema técnico. É algo bastante complexo e hai que telo moi parametrizado e saber moi ben como se explica e como se fan as demandas as reclamacións de patente para que cho acepten, pero pódese facer, pero xa vos digo, sempre de maneira indirecta. Ben, se baixamos o que é a protección a que considera a legislación que é un software, a legislación que se aplica en propiedade intelectual nunca encontraredes a palabra software na legislación española. O que se utiliza é o parámetro programa de ordenador. E iso ben definido na Lei da Propiedade Intelectual no artículo 95 e seguintes. No artículo 95 dinos que un programa de ordenador é un conjunto de órdenes que se aplican nun programa. Entonces que fan unha determinada consecuencia. Vemos aquí, teño os enlaces porque entonces define programa ordenador e di se ha considerado programa, bueno, aquí ten que estar o que se entende por programa de ordenador, un conjunto de instrucciones que fan unha determinada actividade. Entonces aí tendes esta é a regulación nacional do software, programa de ordenador, por tanto. Pero como non existe o concepto de software en sí mismo na nosa legislación, hai unha equivalencia ao que se entende por obras literarias. Enténdese que un software é unha obra literaria e aplícase a legislación das obras literarias, que son convenios internacionales sobre esa materia. Por tanto, non hai un concepto estricto de software, sino de obra literaria, e iso ten unha serie de consecuencias, como son os famosos de dereitos de autor, os dereitos morales e os dereitos de explotación. Despois temos que ter en conta a Lei de Servizos da Sociedade de Información e do Comercio Electrónico, porque, como sabedes, actualmente o 90% do software descargas a través de internet. E como un software, como vemos despois, é un contrato, é algo que nos vincula, aplícase a legislación de Sociedade de Información e Comercio Electrónico o descargar. Implica unha serie de obligacións de información que a persona que ten que ter antes de decidir se vai ou non utilizar ese software, porque unha premisa básica que establece a legislación de Sociedade de Información e Comercio Electrónico é que eu, antes de poder verme obligado por un contrato,
como non o vou ter na miña mão, tes que me proporcionar esa información. Teño que ter a información accesible para eu saber onde me estou metendo, porque, como vos digo, unha licencia de software é un contrato. Oblíganos e ten unha serie de consecuencias. Nós, se somos os titulares, temos unha serie de dereitos, e se somos uns usuarios tamén temos dereitos, pero tamén temos obligacións. Como o software aplícase tanto a particulares como a empresarios, os particulares enténdese como consumidores e, por tanto, hai que ter en conta a normativa de consumidores. Antes había unha norma que se chamaba a Lei General de Defensa de Consumidores e Usuarios de 1984, que foi sustituída no ano 2007 por un Real Decreto, que é ese Real Decreto Legislativo 1/2007, que é un texto refundido en donde se establece a regulación de consumidores nesta materia, sobre todo nun concepto que hai que ter en conta que se chama cláusulas abusivas. Enténdese por cláusula abusiva aquela cláusula que está predisposta nun contrato, que eu non teño a capacidade de modificala, que alguén me impón e que hai un desequilibrio entre os dereitos e as prestacións que eu vou obter como consecuencia deso. Por tanto, se me obligan algo que é perxudicial para min, eu reclamo, e o xuez contende que é abusiva, non se aplica no contrato. Isto é a diferencia entre B2B ou B2C, non? Se eu son empresario, esa automatización ou carácter automático de cláusula abusiva non vai ser, porque enténdese que eu sei onde me estou metendo, hai unha certa negociación, se é un software especial para empresarios, bueno, pode haber unha modificación, pode haber unha adaptación, entonces non se aplica de maneira automática. Habría que ver que tipo de negociación houbo, se hai algo en contraparte que me permite ter estas circunstancias, entonces aplicaríase, pero non de maneira automática. Se eu son consumidor, é automático. Os autónomos enténdese tamén como profesionales. Sí. Sí, pero bueno, depende, porque é que todo depende tamén do programa. Se o programa está destinado para uso personal e non para uso profesional, serías consumidor. Se é para uso profesional, con contrato profesional, se enténdese como se foses un profesional. Pero bueno, tamén depende despois da negociación, porque tú podes comprar un software a nivel ou a título profesional, pero tampouco tú veches a posibilidade de modificalo, non? Ou dizer, non hai o que se chama o contrato de chave en mao, de software de chave en mao, dicir que hai unha adaptación específica do software ás túas necesidades. E despois temos as condicións generais da contratación por como se ten que redactar o contrato, non? Que en principio, de maneira básica, todas as cláusulas ten que ser claras, concisas e precisas, é dicir, non pode dar lugar a confusión, e se hai confusión, en caso de interpretalo, interpreta sempre a favor da persona que se ve perjudicada por causa da confusión. Se eu fago, como fan moitos abogados, unha cláusula de 17 líneas sin puntos e con algunha coma para que tú, a propósito, non sepas o que estou dicindo, en caso de que haxa dúdas, quen vai salir perjudicado son eu porque son o capullo. Entonces, eso é ao que se refiere. E despois tendes os tratados internacionales que son un coñazo. Fundamentalmente hai que ter en conta unha entidade, a verdade que non sei se é pública, se é privada, creo que forma parte de Nacións Unidas, que é a Organización Mundial da Propiedade Intelectual, en castelán, en inglés sería WIPO, que establece normas e tratados que se aplican. Por exemplo, este tratado é o que se aplica aos programas de ordenador, que despois isto derivou nas directivas e en toda a legislación nacional, e aquí establece o concepto tamén de programa ordenador. Reenvíanos ao artículo 2 do Convenio de Berna de 1886, que é un convenio sobre obras literarias. Enténdese, por tanto, que un software é o equivalente a un libro. Simplemente a diferencia fundamental que hai é que tú nun libro non podes facer copias, porque o copyright non che permite facer copias, pero no software tú podes facer réplicas e utilizalas. Por tanto, aínda que utilizan ese símil de obra literaria, non é un símil 100% aplicable, sino que hai diferencias, porque é distinto unha obra literaria en texto fijo que está impresa do meu software que está nun CD ou está na nube ou está onde sexa. Pero nunha obra literaria tes o código fonte, nos programas privativos. Sí, bueno. Tes o ejecutable solo. No libro tamén tes o ejecutable, non tes o código fonte que é a mente do escritor. Está curioso precisamente. Sabes, pero é que non, en dereito faise moito, cando tú non tes un concepto, por eso a realidade vai moito máis rápido que a lei. Por qué? Porque a lei non é capaz de adaptarse a todas as circunstancias. Entonces, que fai? Utilizan un concepto que se chama analogía, que é buscar un equivalente moi próximo e intentan aplicarlo. E aquí dicir, houve varias iniciativas de como regular o software, non? Ou ben como unha obra literaria, ou ben unha regulación específica, ou unha situación intermedia no ámbito das patentes. En Estados Unidos, no dereito anglosaxón, triunfou o concepto patente. Entonces todo tira a través da patente. A parte eles aplican unha cosa que chama o copyright, que non ten equivalencia directa no ámbito do dereito continental, porque se traducimos literalmente copyright é dereito de copia, e nós utilizamos de maneira xérica copyright como dereitos de autor. En Europa hai a diferencia fundamental entre dereito de autor e dereito a copia.
E iso vese sobre todo despois no ámbito dos dereitos morales. O copyright non ten dereitos morales. En a legislación española e continental hai o dereito moral, que é o dereito de autor. Outra cosa son os dereitos de explotación, é dicir, a copia, distribución, modificación, venta. Iles, no copyright, abarcan todo eso. E nós temos dúas cosas distintas e eso reflexase despois no contido das propias licencias. Si avanzamos, como acabo de dicir, a característica legal do software é eso, que existen os dereitos de autor que non hai no ámbito anglosaxón, unha obra literaria, por que as empresas tenden normalmente a utilizar software privativo cando son empresas que teñen esa filosofía? Porque se aproveitan do que establece a lei de propiedade intelectual, que é a explotación, os dereitos de explotación exclusiva, eu controlo as copias, eu controlo a utilización do software, cobroche por cada copia, e ademais, se queres mantemento e tal, pois pasas por caja. E sobre todo, a lei non me obliga a proporcionar o código fonte. Co cal, eles entenden, os que son partidarios do software privativo, que iso é o que lles vai beneficiar. Ni siquiera, por exemplo, ti cando faz un ISBN, unha cosa así, un libro, ti tens que enviar unha copia para depósito. Para a librería do Congreso, Sí, un depósito. sí. E eles non teñen obligación, o software privativo, de entregar unha copia do código fonte, Si vas a registralo, por exemplo, nas oficinas que existen, por exemplo, na Xunta de software, sí que tens que entregar nun CD a copia do código fonte e un manual de instruccións. O que pasa é que despois o que hai é publicidade limitada. O acceso a esa publicidade sempre vai estar limitado. E vanse ver. Pero de todas maneiras eu penso que se non o registras, porque non é necesario registralo, porque unha das características dos dereitos de autor é que é automático. Non necesitas ningún tipo de registro para que se che reconoce. O único que tens que ter é un medio de proba de que acredite que tú nese momento fuches o creador original, ou se és un creador dunha obra derivada tes a autorización do titular para facer esa obra derivada. Entonces non necesitas ese registro público. Se houvese a necesidade de estar protegido por a legislación de presentar a copia, pois sería distinto, porque todos podemos acceder. Por exemplo, en patentes sí que é obligatorio, hai un registro de patentes. Entonces tú, se queres, podes ver todas as patentes que están aprobadas e tú podes saber que solución técnica hai para cada cousa. Outra cousa é que tú despois, como a cambio desa publicidade, iso que che dan un dereito de exclusiva de uso de 20 anos, que nadie pode facer o mismo que tú tes con esa patente. Por eso equilibran a publicidade con o uso. E máis que nada, por qué? Porque se tú vas a facer unha solicitud de patente e algo xa está patentado, non xa van a aceptar. Entonces dinche, vale, antes de presentar algo, mira que non haxa xa esa mesma solución publicada, porque é tontería que me presentes, vouche cobrar os 200 ou 300 euros pola reclamación de patente e non xa vou aprobar. Entonces despois perdes a posibilidade, porque unha cosa, non sei se estás interesado neso, pero se tú vas presentar unha solicitud de patente, sabedes que hai a patente española e a patente europea. Se presentas as dúas á vez e non che admiten a española, caese xa europea. E se che cae a europea, tamén se che cae a española. É dicir, hai que ter moito tino cando se vai a facer unha solicitud de patente, porque se non che admiten, tens que volver a iniciar todo o procedimento e perdes algunhas cosas. Pero bueno, eso é outra historia, senón non avanzamos. Despois, claro, collín a Wikipedia, que é a fonte universal de conocemento, define a licencia de software como un contrato. Isto é importante ter en conta que di que é un contrato, di licenciante e licenciatario, dereitos e obligacións. Licenciante é a persona que é o titular dos dereitos da obra, ou dicir, o creador do software ou aquela persona que está autorizada para facer unha obra derivada, licenciala e distribuíla. Licenciatario é a persona que está utilizando aquilo que está licenciado, neste caso un software. E como é un contrato, hai un contido que son dereitos e obligacións. Sin embargo, aquí estamos falando dun contrato, pero hai que ter en conta que no ámbito do dereito anglosaxón pódense facer licencias como declaracións unilaterales de voluntad, que non son contratos. Que eso, por exemplo, a maioría das licencias que imos ver están feitas de acordo ao dereito anglosaxón, están redactadas como declaración unilateral. De feito, se miramos a GPL3, di que non é necesario aceptar a licencia para poder utilizar o software. Solo tes que ou estás obligado a aceptala ou enténdese que aceptaches se vas distribuílo, modificalo ou utilizalo a terceiros, non no uso particular. Se eu collo un programa que está licenciado con GPL, non teño que facer nada e non a teño que aceptar, pero se quero modificalo, se quero redistribuílo de algunha outra maneira, si estou obligado a aceptala, e o mero feito de facela presupón que eu estou aceptando a licencia. Sin embargo, iso é un problema aquí en España, na Unión Europea, porque non se entende a licencia de software como declaración unilateral, só se entende como contrato. E para que un contrato me obligue, teño que aceptalo. Entonces o problema é
se eu teño a capacidade para aceptar para prestar ese consentimento, se o consentimento está validamente prestado, é como tú acreditas que eu prestei o consentimento. Eso despois vemos como hai medios a través dos cales as empresas, sobre todo as empresas de software privativo, fan para presupor ou dar a entender ou ter un medio de proba de que tú aceptaches a licencia, que te ves obligado por ela, ¿no? Entonces, partindo da diferencia entre software privativo e software libre, temos que ter en conta por que se utiliza para protexer o software unha licencia, por que se entendeu que é o medio máis adecuado para protexer a licencia. Se miramos o ámbito do software privativo, pois é para beneficiarse dos dereitos de explotación, limitar a distribución de copias, que ese artículo é importante, o 99 da Lei de Propiedade Intelectual, porque sabedes que vos, cando comprades unha licencia de software privativo, non estades comprando a licencia de software privativo, estades comprando o dereito de uso de software. Hai unha cesión de uso do software, pero non che están vendendo o software, porque só se pode vender unha vez. É o dereito de distribución da primeira copia. Por eso hai un mercado de venta de licencias de segunda mão, sobre todo en Alemania, tú tes a posibilidade de comprar legalmente licencias de Windows, de Adobe Acrobat, de calquer de software privativo, porque esa persona está che dando o CD e está che vendendo esa copia, pero só se pode facer unha vez, e a esa persona a súa vez ten que acreditar que borrou todo ese software do seu equipo. Esas son as condicións para tú poderlo facer e poderlo vender legalmente, pero só se pode vender unha vez. Entonces, por eso as empresas nunca che van vender, van che dar un dereito de uso do software. É o único que vas comprar ao mellor é o CD no que ven o propio software, e ás veces incluso tens que devolver o CD, que non é imposible de acreditar, pero podes establecer, dependendo do tipo de licencia, hai de todo. Entonces, tendo en conta este artículo, que é o párrafo cuarto, onde hai que telo en conta, non? E que se establecese sempre que se vai a dar para fines de carácter personal. As licencias sempre se entende que son de uso personal, que se entende, si non se establece nada específico, enténdese que son de uso personal, enténdese que non son exclusivas, polo que tú podes distribuirlo en masa a moitas máis personas, e se non se di nada, en principio ten unha duración de 5 anos as licencias de software. Ten 5 anos por defecto. E se estamos no ámbito do software libre, pois a diferencia fundamental é que as licencias establecese primeiro para garantizar que o software vai seguir sendo libre e, por lo tanto, que se van respetar as liberdades da Free Software Foundation, non as de estudiar, ejecutar, distribuir, modificar e tal, as liberdades 0, 1, 2 e 3, e evitar, sobre todo, que alguén se apropie do software, pero eso depende do tipo de licencia que utilicemos, como veremos posteriormente, e tamén para, sobre todo, unha das características fundamentales das licencias é para preservar a reputación do creador de software. É dicir, se eu fago un software, licencio con software libre, e libero o código e deixo a distribución, se tú vas facer despois unha modificación, eu sempre nunha licencia de software libre vou porque estás obligado a decir que fixeches a modificación, onde fixeches a modificación, en que archivos, e o que tú estás dando é unha versión modificada do que eu fixen. E aí hai unha diferencia fundamental se usamos a filosofía da OSI, non? A Open Source Foundation, ou da Free Software Foundation, non? Porque a OSI o que establece dentro dunha das 10 reglas que eles entenden para que unha licencia sea unha licencia certificada de open source é que o autor de software pode obligar a que tú non distribuyas o software en código fonte modificado directamente, sino que tens que dar 2 paquetes. Primeiro, o código de fonte original sin modificar e despois a túa versión modificada cun parche. E incluso te pode obligar a que teña un nombre distinto para preservar digamos, a reputación do desarrollador. E, sin embargo, noutras, na Free Software Foundation, por exemplo, eso non o fai, pero sí é obligatorio que tú establezcas no cabeceira de cada un dos ficheiros a modificación cando fixeches e que modificaches, é dicir, que quede ben claro que isto, a partir de aí, é teu e o anterior é da outra persona, para tamén evitar o que se chama responsabilidade en cascada, non? Se eu distribuyo algo e iso causa un mal, o usuario final vai dar igual todo de quen é a culpa en concreto, quen fixo esa línea, quen meteu eso, que me fastidiou. Vou ir sempre encima da persona que sea titular da licencia. E por eso hai que facer esas precisións. Pasaría exactamente igual no uso, por exemplo, cando estás programando no uso de librerías, por exemplo. Sí. Tamén, ¿no? Se as librerías están licenciadas, sí. Pero eso tamén hai que ter claro, hai que a ver que descargas. Sí, chamas a librería sin saber o que hai dentro. E pasa o que pasa. Se tú despois distribuyes e iso causa un mal, se pode acreditar ou detectar exactamente que eso veu desa librería en concreto,
pois tú podes redirixir as responsabilidades a persona titular desa librería. Outra cousa que na licencia poña o disclaimer e o warranty e todas estas cousas, que tamén hai que ter en conta que de acordo con a legislación comunitaria e se estamos no ámbito de consumidores podense considerar abusivas e non válidas. Por iso houve unha modificación na GPL3 que despois mencionaremos na parte de ASIS, non? Vale. Si pasamos a centrándonos no ámbito do software libre, porque estamos nunha cosa de software libre, eu son fiel defensor do software libre, a pesar de que utilizo Ubuntu, pero son defensor do software libre, hai que ter en conta as dúas corrientes filosóficas. Non, estuve en Contresquel moito tempo, pero bueno, despois, por cosas da vida, cambiei. Entonces, hai dúas corrientes filosóficas, non? Que son a Open Source Initiative, que naceu no ano 98, e despois está a Free Software Foundation do noso amado Stallman. Entonces, temos a Free Software Foundation céntrase única e exclusivamente o carácter é un carácter filosófico de garantizar os dereitos dos usuarios por encima de todo. Por eso están as catro libertades. E a Open Source Definition, basicamente, o que busca é, según a propia declaración dílese, a excelencia no desarrollo do software. Entonces, fan certas concesións para que o software que se dé sea un software mellorado, con maior calidade, para que o ámbito empresarial non lle teña tanto medo ao software libre e adopte eses programas de software e, por tanto, sin apartarse da esencia, sí que ten matices de carácter diferenciador. Isto é como ser católico ou ser protestante. Creemos todos na mesma situación, pero hai diferencias, non? Pois isto é algo así. E os principios son ises, son a libre distribución, código forte, traballo derivado. Isto é o que vos decía eu antes, de la integridade del código fonte del autor. E é cando che di a posibilidade de que te obliguen nas licencias a distribuir o código fonte separado, con parches e con nombres distintos, non? Despois están o das discriminacións, bueno, isto son a filosofía. Isto deriva todo da declaración da Debian, da Debian Free Software Guidelines, porque un dos creadores de Debian forma parte desde o inicio da Open Source, da Fundación Open Source, non? Entonces, fixeron unha adaptación desa declaración de intencións de Debian para Open Source Initiative. Vale, como dicimos antes, hasta aquí todo máis ou menos. Tendes algunha? No, o código tal cual, as líneas de código tal cual non son patentables. En Europa no. En Estados Unidos sí. En Europa non. Que aquí acabarase dando tamén, porque ao final os lobbies fan bastante presión e acabarán facendo. Hai unha tendencia a facer unha regulación específica de software que sea diferente do que é unha obra literaria, pero ainda non está implementada. E supoño que acabará, porque cada vez máis países están aceptando a posibilidade de patentar software, entonces acabará facendo. Hasta ahora, en Europa, en España en particular, as líneas de código, todo o que é código fonte en sí, non se pode patentar. Solo se pode patentar se está incluído dentro de outra cousa máis grande, que é unha solución técnica para un problema técnico. Do punto de dereita non sei, pero desde o punto de vista filosófico, o exemplo que puxeches antes do sensor e o exemplo do corrector ortográfico, a min xenérame. Sí, porque sabes por qué? Sabes por que cho digo? Porque o sensor fai unha cousa que non pode facer unha persona. Como que non, encender e apagar. Sí, pero tú que queres facer é automatizar eso, evitar un problema técnico. Tamén o queres facer no corrector. Sí, pero o corrector pode facelo a persona directamente, aunque tarde moito máis. E outros, Sí, pero é unha, claro, pero no, pero sí, pero é da para debate, sí. No. Eu son totalmente, sabes cal é o problema? O problema de patentar software é que o que estás é patentando a idea, a solución para un problema. Entonces, pode ser a circunstancia de que dúas persoas en dous sitios distintos do planeta cheguen á mesma situación exactamente cas mesmas líneas de código sin haberse copiado, sin haberse vulnerado digamos, a originalidade da outra persona. Entonces, ese é o problema de patentar software. O problema sí, se o que chega antes gana, sí. Pero ten que haber máis cousas, ten que haber. Que isto das patentes é moi. Sobre todo porque de sacar dinheiro, non había tanto. Claro, é unha de exclusividade, unha cuestión de exclusividade de explotación durante ese período de tempo. Tens que facer un cacharro que utilice ese software. Vale. O sea, si ti o sea, para que fique claro. O sea, se ti o teu
corrector ortográfico, o implementas con visor LCD, xa podes. Pô, a mellor sí. A mellor sí. A mellor... Me refiro a que tú directamente... Me refiro que tú directamente non podes coller o teu software, sabes? E solicitar a patente. Necesitan algo como físico. Sí, se tú lle fas un software para o teu microondas, por exemplo, ahora supoño que o software da Thermomix estará patentado. Me refiro, se tú lle das a todos os botóns tin para que ao final saia o polo feito, a mellor ese software que está dentro da Thermomix está patentado, porque forma parte do que é o conxunto en sí da Thermomix, non? Me refiro, isto tamén sería, por exemplo, aunque ben é outra cousa distinta, sabedes que a librería React é unha librería que pertenece a Facebook. Pois a librería React en principio estaba liberada na versión inicial, nas 3 primeiras versións estaba liberada como entero, e les decían que era software libre, pero non era software libre, porque tiña unha carpetiña abaixo que facía unha reclamación de patente de originalidade, que decía que tú podes usar isto sempre que a mí non faga competencia económica conmigo. En caso de que faga competencia económica con Facebook, perdes os dereitos de utilizalo. Creo que se os petache. Alguna vez, non sempre pomos o mismo exemplo. Había unha empresa alemana que estaba desarrollando unha nevera, que tiña unha pantalla táctil na porta, e tú dicías, cando detectes que hai menos de 6 ovos, chamas ao supermercado e que me traen os ovos á casa. Entonces esa estaba facendo con React, a pantalla táctil, con JavaScript e todo este rollo. Entón, non se conta desta solicitude de reclamación de propiedade de Facebook, e dixo, que me di a min que Facebook dentro de 10 anos non vai a permitirche facer a compra a través do seu muro. Entón, eu vou perder os dereitos, eu vou perder a inversión do que fixe. Entón, pararon o desarrollo, quitaron todo o que tiñan da librería de React e volveron a facer. Entón, despois, a xente empezou a queixar e Facebook dixo, carretera que te vi, isto é mío e isto é así. Hasta que veo a Apache Software Foundation e meteunos na lista negra. Dixo, non, todo o que tenga que ver con React, se non se cambia isto, por moita licencia que tú digas que é software libre, isto non é software libre. E vámoste meter na lista negra e nunca nada da Fundación Apache vai ter nada de React. Entonces, Facebook dixo, vale, me parece estupendo. E cambiou non, pero cambiou a partir da versión 4 da librería de React. É dicir, de 4.0 para arriba xa non ten esa carpetiña, pero de 4 para baixo ten, e tú estás obligado o que pon. Non. Entonces, a iso hai que terlo en conta, porque as versións tamén das licencias unha característica que ás veces é unha cousa que me parece un pouco rara, é que, por exemplo, a versión 2 da GPL é incompatible ca versión 3 da GPL, son a mesma licencia, pero teñen conceptos distintos, sobre todo o concepto de distribución, non? Nun di distribución e outro di combine, entonces son diferencias. Entonces, a solución que chegou a Free Software Foundation foi decir, tens que poner, se libera abajo GPL2 ou sucesivas, entonces xa se actualiza a siguiente versión que saquen, neste caso a 3. Na 3 tens que por este software está liberado ou licenciado con GPL3 e sucesivas, entonces cando saquen a 4 automáticamente vai actualizarse a 4 para que non haxa incompatibilidades, e tú despois podes elegir a que tú creas que é mellor para ti, se estar na versión 3 que hai ou na versión 4, pero non vas ter esa incompatibilidade. Entonces, centrándonos en que é unha licencia ou un contrato, os contratos sempre se ten que analizar da mesma maneira. Elementos subjetivos, elementos objetivos e elementos formales. Elementos subjetivos son as persoas que celebran o contrato, que normalmente suelen ser dúas, non? O que ofrece algo e que non contrata. Elementos objetivos é o propio contido do contrato, son as cláusulas nas que tú estipulas que che vendo, ou que licencio, en que condicións te licencio, que podes facer, que non podes facer, durante canto tempo podes facer, como se acaba esta licencia, cales son as casos nas que este contrato se pode acabar, tú incumples ou incumplo as consecuencias. E o elemento formal, que é como se distribuye esa licencia, si en papel, si en documento electrónico, si é na nube, si como queiras. Entonces, eso hai que, cando analizamos unha licencia, desde o punto de vista do dereito español e continental, hai que analizala así. Desde o punto de vista anglosajón, hai que ter en conta que é unha declaración unilateral. Por tanto, eso é o que Stallman dixo, e iso é a GPL. Entonces é unha declaración unilateral. Tamén pasa ca MIT, pasa ca BSD, pasa ca Apache, pasa ca Mozilla, con todas. E les poñen estas condiciones, tú lo aceptas ou non lo aceptas, pero non hai posibilidad de modificación. E iso implica en no aceptación. Enténdese como declaración unilateral que non é necesaria adaptación para que se aplique, pero no dereito español é obligatorio que tú aceptes. Nadie te pode obligar a facer algo no que tú non deches o consentimiento, porque os contratos nos que se vinculan a terceira persona ten que haber unha mención específica de que ese contrato vai vincular a un terceiro e ese terceiro ten que ter algún beneficio e verse aceptado. Exemplo paradigmático desto, os seguros. Eu teño un contrato de seguro de vida
tú eres a empresa aseguradora, eu son o asegurado, que son a persona que vai morrer, e despois hai un terceiro que é o beneficiario, é a persona que lle vas dar os cartos cando eu morra. E ese terceiro non forma parte do contrato, pero está incluído no contrato, porque vai ser beneficiado ou vinculado como consecuencia do contrato. Entonces, en España sí, pero ten que facer esa referencia en concreta. Ou tamén pode ser os supostos de as hipotecas. Unha persona é o banco, que é o que dá o diñeiro, outra persona é o obligado, que é a persona que pide os cartos, un terceiro é o fiador, a persona que vai de responsable para que en caso de que esta persona non cumpla, vouche encima. Esos son os casos no que o dereito continental e o dereito español permite que alguén que non firme o contrato se vexa vinculado polo contido do contrato. Eso nas licencias unilaterales non pasa. E nas licencias de software en principio tampouco pasa, porque só está entre a persona que a ofrece e a persona que a acepta. Entonces un problema é a aceptación, o que se chama formalmente en dereito prestación del consentimiento. Entonces, si miramos, isto está relacionado con quen forma parte do contrato. Entón, no contrato temos dúas persoas esencialmente. O licenciante, que é a persona titular do software, que é quen vai distribuir o software dunha determinada licencia con determinadas condicións, e o licenciatario ou usuario, a persona que acepta esa licencia para utilizar o software porque considera que é beneficioso para ele. En principio, ambas persoas ten que ter o que se chama no dereito español ou no dereito continental plena capacidade jurídica, é dicir, poder ler un contrato e verse vinculado polo contrato e aceptar o contrato. Que implica? Que teño que ter capacidade. Cando teño capacidade? Cando son maior de edad. Entonces, en principio os contratos están pensados para que sean firmados por persoas maiores de edad. Tengo que en España a partir dos 14 anos tense responsabilidade civil e a partir dos 14 tes responsabilidade civil e a partir dos 16 xa podes firmar contratos por ti mismo con determinadas condicións ou circunstancias. Por lo tanto, unha persona que utiliza un software con menos de 14 anos, dá igual o que tú lle digas e dá igual o que pase, nunca vai haber aceptado formalmente esa licencia, porque non ten capacidade, o consentimento que presta non é un consentimento válido e, por tanto, dá igual o que pase. Esa persona nunca lle vas poder ir encima. De feito, se ten menos de 14 anos, a responsabilidade sería dos pais, sempre que os pais non fixeran o que di o dereito, que é a debida diligencia, é dicir, que eles non prestaran atención de que o está facendo o rapaz é unha salvajada, non? Un hacker de 12 anos, pois é o que hai. Entonces, tendo en conta esas dúas cosas, xa partimos dunha cosa importante. As licencias só vinculan as persoas que teñen capacidade. Tamén podes ser unha persona maior de edad, pero con capacidade limitada ou sin capacidade, non? Se tens algún tipo de enfermedad ou calquer tipo de cousas. Despois, as cláusulas, é o contido das cláusulas, é dicir, a que me obliga esta licencia. Entonces, dependendo do tipo de licencia, vai ser máis grande, máis pequena ou do que sea. Entonces, imos avanzar para que vexades un exemplo. Dos exemplos extremos, a MIT, a BSD e a GPL. Se pomos a BSD, por exemplo, é un párrafo solo. Puxen nesta página, porque na página oficial da Open Source, porque sei que estos son versións reales da licencia, é un texto real. Podelo copiar e usar, de feito. Entonces vedes que isto é toda a licencia. Todo isto, desde aquí, isto é a licencia. E aquí é moi escueto o que di, non? Simplemente te obliga a ter arriba a mención do copyright, o ano, e tes que pôr o teu nombre, o titular da persona, e despois aquí están as condicións, que é dicir, se vas a distribuir en código fonte, se vas a distribuir en código objeto, que tes que copiar isto, e o disclaimer. E non hai nada máis, é todo o que é a licencia, non ten nada máis. Dache a posibilidade de facer todo o que tú queiras co software. De feito, podelo cerrar. Tú colles algo que este con BSD ou con MIT e despois tú podelo pôr en licencia privativa ou cambiar a licencia. Non tens por que facer licencia privativa, pero podes, en caso da BSD, podes cambiar ou combinalo nun traballo superior ou nun traballo máis grande cunha GPL, sabendo que a GPL vai absorber, vai necesariamente o resultante do traballo vai ser con GPL, sempre que sea a versión compatible da BSD con a GPL, porque hai algunhas versións que son incompatibles da BSD ca GPL, por exemplo, aquelas nas que obligaba a mencionar a esta é incompatible ca GPL por isto, por esta cláusula, que é a cláusula 3. A de dúas cláusulas, a de dous párrafos é a que é compatible ca GPL. E que o que te obliguen a facer isto é incompatible. Por tanto, non podedes meter unha porción de código que este licenciado con esta versión de BSD nun superior que este con GPL, porque é incompatible. Entonces, obligaríamos un dos dous a quitalo. Vale, esta é a versión, esta é a BSD. Se imos despois a unha máis extensa, que é como exemplo paradigmático, é a GPL, vedes que é un contrato en toda regla. Tendes unha parte que é o preámbulo, que é a declaración de intencións,
e despois os términos e condicións. A partir de aquí, bueno, a Free Software Foundation di que a licencia xa empeza aquí, pero legalmente isto di as intencións e o contido, pero non é texto de abogado, solo aquí che di isto, sabes? Pero bueno, esta é a licencia en sí. Sempre empezan igual. Primeiro, cunha definición dos conceptos que van a utilizar na licencia. Despois, que se entende por código fonte? Que se entende que che permite ou que che concede facer esta licencia, non? Isto é moi común nas copyleft, porque vai en contra da AMC, que é isto de que che obliga, por exemplo, se queres ver Netflix, para poder ver Netflix tens que aceptar que che controlen, que entre un script de JavaScript no teu ordenador e controle exactamente o que estás vendo, para evitar vulneracións da propiedade intelectual. Eles están en contra deste tipo. Isto basicamente di que se tú queres usar GPL no teu software non podes por medidas que eviten a ingeniería inversa. É dicir, tú non podes establecer ou ofuscar o código ou por técnicamente elementos que eviten que unha persona poida descompilar o programa e poder estudiar e modificarlo, porque vai en contra da libertad 0 e da libertad 1, non? De estudiar, modificar, ejecutar e facer o que queiras. Despois aquí a distribución das copias verbatim, é dicir, literales, sin tú modificar nada, é dicir, eu collo un CD de Ubuntu, descargo e despois vou distribuindo, pois xa está. Se quero facer versións modificadas, diferencia entre código fonte ou código objeto e os requisitos que tú tens que cumplir. Aquí esta cláusula 7 di que tú non podes, para evitar que tú modificas algunha das libertades, é que tú non podes facer máis restrictiva o software do que trae, é dicir, tú non lle podes pôr en condicións distintas das establecidas na propia licencia, salvo estas cousas específicas que é unha modificación da GPL3 respecto da GPL2, que permiten determinadas circunstancias por algunhas limitacións específicas de software, pero sempre cumprindo os requisitos e solo cas cousas que che permiten iles facelo. Despois tes as cláusulas de terminación e que hai unha diferencia fundamental respecto da anterior, porque na GPL2 decía que tú no momento en que cumplías a GPL automáticamente se producía a pérdida de dereitos de uso do software da GPL. Sin embargo, aquí dache un período de reflexión de 60 días, é dicir, desde que alguén avisa a Free Software Foundation de que tú vulneraches a GPL, a Free Software Foundation porase en contacto contigo, dache un período de 60 días para que tú fagas as modificacións e te adaptes ao contido de que di a licencia. Si nese momento faz, pois non pasa nada. Si non o faz, dependerá de que esa persona queira ir finalmente aos tribunales, en ese caso pois terás as de perder e a súa vez perderás os dereitos de utilizar o software que este licenciado con GPL. E que di que non é aceptado o que vos decía antes, que non é necesario aceptar a licencia para utilizala, pero dicho o que vos decía antes, que se tú queres copiar, modificar ou distribuir, estás obligada a cumplirla. Tes que lle dar esta cláusula obliga a entregar copias literales da GPL co software, é dicir, de feito hai unhas reglas, porque non simplemente é dicir este software está licenciado ou distribuído baixo GPL, formalmente tú cando subas ao repositorio tens que cumplir uns requisitos específicos para cumplir ca licencia, que tens que pôr unha cláusula, unha carpeta específica, non se ten que chamar license, pero ten que ter un nombre que din iles, e ten que haber unha copia literal da GPL3, tens que a súa vez cando tú distribuyes o software tens que lle dar a copia do código fonte ou un documento por escrito que diga que tú lle vas asegurar a esa persona que nun plazo de hasta 3 anos, se eles te piden, lle vas a entregar unha copia do código fonte. Tamén pode ser que a copia se faga por FTP, nun CD ou no que sea. En caso de que sea nun CD, nun USB ou nun outro tipo de elemento, tú, por exemplo, tú tes o teu software e liberalo con GPL, pero nese momento tú non das o código fonte, só das o ejecutable, pero tens que lle dicir entonces a esa persona que te comprometes que se o piden como mínimo nun plazo de 3 anos o compilado. Tú no plazo de hasta 3 anos lle vas dar, e podes lle dar ben a través de FTP, ben a través da P2P ou en formato físico, é dicir, que eles che escriban e tú mandas yo en CD ou no que sea, pero nese caso poden che cobrar o coste do CD, 30 céntimos, 1 céntimo ou que sea, e enviarcho. É o que permite eso. E aquí está, solo, joder, pois non chegamos a nada, Despois está as patentes, que moitas licencias teñen a prohibición de patentes. E isto significa que se tú liberas un software cunha licencia en concreto, en este caso que a GPL, non podes despois reclamar patentes sobre ese software, nin tampouco, por exemplo, noutra que na Apache na Mozilla, o que tú non podes facer é
eu contribuyo ao proxecto de Mozilla e despois fago algo de software e patento ese software que tamén a su vez foi o que contribuín a Mozilla, non podo reclamar desas persoas que están utilizando esa versión modificada co meu software porque están infringindo o meu dereito de patente. Se faz eso, de maneira automática estás vulnerando a licencia Mozilla, perdes os dereitos, reclamaránche encima todo o que sea. É dicir, non podes estar nos dous lados, é dicir, non podes dar e despois ir por detrás e dicir, oye, mira, que me estás robando lo mío, sabes? Pero si hai un reconhecimento da autoría, eso sí. Sí, sempre, sempre. Eso sempre. Sempre. E de feito todas as licencias de software libre obligan a incluir, porque vistes que incluso nesta na BSD, sabes, está aquí o e se faz versións modificadas tes que dicir que é o que modificas. Despois non, sabes, non podes facelo máis prohibitivo do que está e despois expán as distintas versións da propia licencia. Está a Fero, despois está a LGPL que é para as librerías e despois o que vos decía antes, que isto é importante que o teñades en conta, que son o warranty e a limitación de responsabilidade. No dereito anglosaxón, como non hai dereitos morales e tal, todas as licencias de software libre din que el programa se dá asís e sin ningún tipo de garantía. En caso de que exista daños, eu non vou responder nin daños directos, nin daños indirectos, nin nada. Sin embargo, no dereito continental, eso está prohibido por legislación de consumidores. Entonces sempre van por asís ou hasta onde me lo permita la legislación vigente. E eso puxeron na propia GPL que establece, tiña que establecer aquí hasta que chopón. En algún sitio pon que hasta los límites permitidos por la ley, porque si non esa cláusula considerase abusiva. But not limited. En algún sitio está, porque de feito é unha das modificacións da GPL3 respecto da sí, claro, é chopón, sabes? Que che di, si el juez dice que tens que pagar, tens que pagar. Esto, por ejemplo, ponse, si ves esas licencias de software privado, moitas veces din la responsabilidad quedará limitada al importe del precio que tú hayas pagado por el software. Pero eso é sometido a discreción, porque se eu pago 50 euros por un software e me causa un daño de 10.000, eu vou xulgado e non me vas dar 50, vas me dar casi 10.000. Sin embargo, por eso ten que ser proporcional. E despois aquí establece un boilerplate ou como cumplir a GPL. E isto é o que tú tens que pôr no encabezado dos archivos maiores. Non, porque a licencia tens que pôr licencia literal, porque a Free Software Foundation non permite facer modificacións da licencia, do texto da licencia. A licencia está sujeita a copyright e non permites modificala. Eso sí, claro, onde están os corchetes, isto tens que sustituílo. E aquí tens que pôr o ano no que o liberas, o nombre, o título do programa, e despois pos isto. E isto ven... No ficheiro license ten que ir a licencia, a copia da licencia tal cual. Sí, sin tocar. Ou pos un link á página da GNU onde está a versión 3, mira, que chupón, sabes? Ou pos un texto, un TXT, pero ten que ser a copia literal, non se pode modificar absolutamente nada do texto da licencia. E isto é importante porque hai outras licencias que son como licencias modelo. A MIT e a BSD utilízanse como templates, é dicir, tú colles unha BSD, colles unha MIT, son tan sinxelas que tú cambias o que pon e adáptalo a túa, e faz a túa propia versión MIT, como queiras, sabes? Non ten absolutamente nada, pero tú colles e cámbialo e xa está. Acuérdate que a menos cuarto tenéis entrevista na radio. Vale. Entonces, cal é o problema desto? Se tú fas a túa propia licencia, pois que xa reconozan, e que poida ser reconocida. Por iso, por exemplo, estes da Open Source Initiative teñen unha acreditación que é o símbolo OSI, que significa que pasaron o filtro que eles establecen para entender que é unha licencia reconocida por eles. Entonces saldrás nesta lista, sabes? Entonces sales son as licencias que están reconocidas por eles, que son licencias software libre, que non son, digamos, no concepto de software libre da Free Software Foundation, porque no concepto da Free Software Foundation tes no capítulo de license
tes as keyless, as que son compatibles, son todas as que son compatibles e non compatibles cas súas licencias. Entonces terías que ir a unha categoría que está por aquí, license list. Entonces aquí tes as que son compatibles e as que non son compatibles, dependendo do que tú queiras facer, non? Se son de licencias de software, de documentación ou de traballos. E aquí tes a lista completa das que son compatibles con iles e as que non son compatibles, e dancha o motivo de por que non son compatibles, non? Por exemplo, se hicimos as non compatibles, é moi... sabes? Entonces vaiche a... Por exemplo, as que non son compatibles. A Fero, esta non é compatible e diche por qué. Sabes? A Apache versión 1.1 non é compatible, pois porque obliga a mención da Apache Software Foundation e que non podes utilizar o nombre Apache sin permiso por escrito diles. Entón, se considera que esa é unha limitación do dereito do usuario de usar o software e considera que a 1.1 non é. Sin embargo, as siguientes xa son compatibles, as Apaches posteriores son compatibles. Entonces, isto tendo en conta, por exemplo, se ides a GitHub, o problema que ten GitHub é que tú tes un repositorio e aquí arriba ponche a licencia na que está ese repositorio e o que podes facer o que non podes facer e o que deberías facer, pero non che di se é compatible ou non con outras cousas. Diz, vale, Smith, podo facer o que quera con ela, pero tú o que non podes é coller esta librería de aquí, esta librería de aquí, esta librería de aquí, facer todo un mix sin ver se as licencias que están liberadas cada un delas son compatibles entre sí para o produto final. Algo moi fácil de facer é se tú vas a utilizar GPL, xa sabes que ao final ten que ser todo con GPL, porque obliga polo copyleft, non? Sabedes a diferencia entre que unha licencia teña copyleft e non teña copyleft, non? Que ten copyleft é que tú non podes facela máis restrictiva ni modificar os dereitos, e a sin copyleft é a que sí que permite. Por exemplo, a BSD e a MIT non son copyleft, porque permiten cambiar a licencia na que se distribuya o software. Por exemplo, a Mozilla, non, a Apache, a Mozilla é copyleft porque todo o que tú vayas a modificar ten que estar licenciado con a propia Mozilla. Apache permite cambiar a outra licencia distinta. En todo caso, sempre che van dicir siempre que cumplan os requisitos desta licencia, pero como a licencia MIT e a licencia BSD non din absolutamente nada, podes facer o que queiras e podes cerrar o software, podes cambiarlo para a licencia que tú queiras. Cas outras, pois terías que ir comparando e vendo que non sean máis restrictivas ou non, pero se queres utilizar unha guía básica de referencia e coller a página da Free Software Foundation e mirar, se eu estou usando GPL3, a XBSD é unha das variantes da MIT, a X11, pois permíteche, a veces tamén chamada licencia MIT, e di, vale, esta sí, es compatible con nosotros, e tal, e diche por qué. Entonces tendes que ir mirando así. Para avanzar un poquinho máis na presentación, pero bueno, non vai dar moito máis. Sí. Queres preguntar algo? Bueno, unha cuestión do que sí que podemos facer é da aceptación. O que vos dicía antes da aceptación son os distintos tipos de maneira que eu consigo a licencia. Isto son vos os ring wrap e click wrap. Os ring wrap é cando tú compras o CD ven cun sello, e ao abrir a caixa do CD, romper o sello, supónse que aceptei a licencia. Pero despois aí pode haber un problema de que o rapache diga, non, é que eu le día todo para adelante, pero eu non leí nada e a mí non me pareceu nada. Entonces despois no proceso de instalación vai che volver saltar outra vez na pantalla e non se vai habilitar o de install hasta que tú fagas scroll abaixo e simules que liches. Esos son as ring wrap. E as click wrap é precisamente esa directa. Cando eu descargo, no proceso de instalación, en algún momento determinado me vai dicir marca esta casilla como he leído e acepto los términos desta licencia. Entón, a partir de aí, les cumplen o requisito formal de que tú aceptaches a licencia e, por tanto, estás obligado a cumplila. Pero, bueno, esas son as dúas cuestións fundamentales. Cando vos decía antes do documento electrónico, ten que cumplir isto que di a lei da Sociedade de Servicios de Información, de toda a información que eu teño que ter antes de eu aceptalo, non? E despois que exista a proba, é dicir, o ideal sería que se eu me vou descargar un software e ese software está na nube ou onde sea que estea, antes de instalalo ou antes de descargalo, que me apareza na pantalla, mira, este software hace isto, está licenciado con esta licencia, e esta licencia obliga a facer isto e isto. Entonces, unha vez que fixaches todo eso, xa mostraches a información necesaria para que esa persona poida validamente prestar o consentimento. E despois, se o que facemos non é software, pois temos as Creative Commons, que as Creative Commons son bastante intuitivas, porque utilizan os iconos, entonces permíteche saber a que te estás obligando. Tendo en conta que se as Creative Commons son 4.0 ou superior, son de nivel internacional, é dicir, que se aplican en todo o mundo. As inferiores a 4.0 están feitas só para a legislación americana, aunque nós as utilicemos de maneira
de maneira xenérica, pero non se adaptarían á legislación. Entón, aquí temos as 4 características que dan lugar a 6 combinacións distintas de licencias. A atribución é obligatoria para todas as licencias Creative Commons con independencia da que fagas. Compartir igual é que tú non podes facer modificacións no que fagas. Non comercial é que tú non podes cobrar. Non derivates é que non podes modificar. Entón, según o que tú queiras permitir a unha persona ou outra, eliges un destes iconos e xa cumples. Despois, tendo en conta que cando ves a licencia, por exemplo, a atribución, e que tes o que se entende como un resumen, ou eles mesmos din que é para que o entenda calquer persona que non sexa abogado, pero non é a propia licencia, e eles aquí mesmo cho dicen, que se tú te basas única exclusivamente no que sale aquí, non lle pidas despois responsabilidades, porque isto non é a licencia. A licencia é un contrato en sentido estricto e está aquí. Entonces, isto é a licencia. E aquí fai, como decíamos antes, as definicións, que se entiende por material adaptado, que se entiende por el que adopta la licencia, el derechos de autor y similares, todo este tipo de cosas. Isto é o que é a licencia en sí, que é bastante larga, e iso é o que aceptamos. Unha diferencia fundamental das Creative Commons respecto das outras é que as Creative Commons ten versións en idiomas oficiales. É dicir, se eu vexo en español, esta versión en español é oficial e vinculante. Sin embargo, se eu collo a GPL e a propia página da Free Software Foundation ten a versión en castelán e veo a licencia en castelán, eso non é a licencia que me obliga. A min obliga a licencia que está escrita en inglés. Por qué? Porque os conceptos que se utilizan son conceptos jurídicos propios do dereito anglosaxón que non necesariamente teñen un reflejo idéntico no dereito español e no dereito continental. O mellor o concepto de demanda ou suite en inglés non é exactamente o mesmo concepto que demanda ou reclamación en dereito español ou continental. Por tanto, tendo en conta que podedes ler en castelán para entender perfectamente que é o que vos está dicindo, pero a versión que obliga é a Creative sí, porque aí o pon que ten versións oficiales en distintos idiomas. Entonces, aquí eu pongo disclaimer abaixo. Outros idiomas disponibles, tal. Entón, traducciones oficiales. Isto é o que che permite facelo. E despois, para cumplilo, tens que ter ou ben utilizas os iconos e ten unha maneira en que che di como cumplir a licencia. Porque non é simplemente decir isto se libera con Creative Commons 4.0, sino que podes facer así ou cos iconos, pero se queres usar os iconos tamén están sometidos a copyright, entón tens que descargalos da página oficial de Creative Commons e utilizar o tamaño concreto e tal. É dicir, non podes tú facer na tua casa co GIMP un círculo con CC. É dicir, porque isto é como o rojo Ferrari, non? Solo é un e nada máis. Entonces, isto, como vedes, totalmente esquemático, puxen diapositivas porque non é o que son as licencias. Isto dá para... O sea, podía estar horas solo con este tipo de cousas. Entonces, se tendes calquer duda ou calquer cousa, pois xa sabedes. Eu teño unha cuestión práctica. Sí. Porque eu son lego, pero interésame moito o tema. E de feito, sempre que podo ando a furar un pouco no tema da protección de datos, me parece bastante hipócrita en xeral, un pouco que teño lido. Xa digo, cambiar en dereito tanto da lógica do mundo, como lego o analfabeto. Eu hai unha cousa que, por exemplo, que realmente, eu vou explicar, por exemplo, o caso que me pasa, non? Eu fixen un argallo que é un reloxo que teño no escaparate, que é un reloxo con frechas, non? Que vai subindo os segundos, minutos, non vin en ningún lado. A min dame igual que o copien, que tal. E o medo que teño é que alguén o faga e despois me impida a min facelo, sabes? Que cho registre antes que a ti. E que che diga, teño hai unha cosa que se chama cando tú vas a facer as proteccións xurídicas das creacións do software ou do que sexa, non, poden ser a través de dúas cosas, a través de patentes, a través de nombres comerciales, denominacións, etc. Xa non é só software, o sea, sí, xa. Entonces, que pasa? Que eu podo facer a miña cousa e non a patentar, pero o que vale no dereito neste tipo de cousas é que no registrou antes manda, non? Prior tempore poter iuris, non? Que no fixo antes ten un mellor dereito. Sin embargo, hai unha posibilidade que tú podes acreditar que utilizaches con anterioridade esa persona, entón reclamar a prioridade ou anterioridade no uso desa cousa. Entón tú tens que acreditar que o fixeches antes, que o tes de antes e que é teu, aunque non o teñas registrado. Entonces levarás a discusión e probablemente ganarás.
un exemplo, un amigo meu ten unha fábrica en Cangas, dedícase a facer estas cousas metálicas onde van as caixas e iso optimiza o cargar un camión, é dicir, fai como xaulas metálicas que se adaptan ao que é o remolque do camión, tú metes e dentro desas xaulas vai o contido, entonces optimizas todo o que é o volumen de materia que podes meter dentro do camión. E eles fixo il, pero non o patentou, non o registrou. 15 anos despois, veu unha empresa do País Vasco e levounos a xuicio dicíndolle que lles habían vulnerado o seu dereito de patente porque eles si patentaron unha xaula que facía máis ou menos o mismo e que lles tiña que dar os cartos dos últimos 10 anos de haber feito eso sin haber pasado por caixa. E tuveron que ir a xuicio e ao final en xuicio demostraron que xa eles hai 15 anos que o estaban utilizando por eso, con crédito, con xustificacións e tal. E entón o xuez dixo, vale, me parece moi ben. E non nos condenou, de feito, a quen condenaron foron os outros. Despois houve unha contrademanda de, oye, mira, te pasaste 3 pueblos. Entón agora vasme pagar tú a min por, sabes? Eso me refiro, que se tú tes algo, se non o tes registrado, mellor, porque xa o tes registrado. Pero se non o tes registrado, sempre que podes acreditar que usaches con anterior a outra persona e que é feito por ti e que tú non fixeches nada que supuña unha vulneración ou limitación dos dereitos de outra persona, non vas ter problema, vai ser solo un problema de proba, que é o máis importante no dereito. Gracias.